Coincidiendo con la celebración del cuarto día Lugris, organizado por varios colectivos culturales de A Coruña, celebróse en el Museo de Belas Artes de la ciudad a arribada simbólica de un mural del pintor coruñés, Urbano Lugris. Trátase de una obra procedente de una vivienda particular de Madrid que ahora, tras su restauración, está de nuevo en exposición. Vista da Coruña, 1830. Así aparece asinado este mural no que Urbano Lugris recrea unha paisaxe da cidade onde naceu. Despois da súa restauración, incorporouse de novo nun emprazamento distinto á colección permanente do Museo de Belas Artes, da que xa formaba parte dende comezos dos anos 90. Foi unha doazón que fixeron uns familiares de Lugris que vivían en Madrid e tiñen este mural na casa. El, nunhas visitas a Madrid, fixo o mural para, bueno, unha lembranza da cidade onde nacera un dos propietarios da casa, ¿no? E cando venderon a casa, doaronlle o mural a este museo. Naquel momento fixose a través do Ministerio de Cultura, que foi o encargado de facer a retirada, que o que fixeron foi arrincar a pintura do muro. O que está aí é un trozo desa parede, ¿no? Pintado no ano 59, amosa unha panorámica da cidade semellante a realizadas noutros murais. Está ben definidos os elementos que identifican a cidade, ¿no? O castelo de San Antón, o perfil da cidade bella, a Torre de Hércules con Monte Alto, e despois o que é o peirao de Lina de Rivas, ¿no? Esos catro elementos que durante moitos anos foron a vista da cidade, ¿no? A panorámica da cidade, son reconocidos. Despois o tratamento xa é totalmente onírico, ¿no? O Museo de Belas Artes dispón tamén de outras obras de Lugris, tres óleos de pequeno formato e algún debuxo.